da Universidade de Santiago. O Ateneo de Santiago síntese honrado en acoller a presentación dun libro que trata de afondar no coñecemento da realidade histórica de un período tráxico do país que sigue provocando unha incomodidade por parte daqueles que viñeron facendo unha interpretación sesgada parcial do ocurrido. A Xunta Directiva do Ateneo de Santiago debe agradecer aos autores do libro polo esforzo realizado e animalos a continuar o estudio objetivo da nosa historia recente que tanto condicionou o devenir do noso país. Sin máis, como hai moitos intervintes na mesa e no acto de presentación, vou a numerar as persoas que van intervir e cederles o uso da palabra. Ramón Villares, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, expresidente do Consello da Cultura Galega. Álvaro García Ortiz, fiscal, expresidente da Unión Progresista de Fiscales. Aldara Cidrás, unha das autoras do libro, pertenecente ao grupo Istagra da Universidade de Santiago. Antonio Míguez Macho, autor tamén do libro, profesor de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago. E Lourenço Fernández Prieto, autor e catedrático de Historia Contemporánea da UESP. Tamén intervirá, de seguido, Francisco Castro, director xeral de Galaxia, e a editorial que publica. Sin máis, a palabra a Francisco. Bueno, moitas grazas en primeiro lugar ao Ateneo de Santiago por acollernos unha vez máis para a presentación dun libro da nosa editorial. O meu agradecemento tamén ao grupo de Istagra, especialmente a Lourenço Fernández Prieto, Antonio Miguel, que coordinaron, son os editores deste libro que hoxe presentamos. En efecto, somos moitas e moitos aquí, e, por lo tanto, vou pedir a Aldara e a eles que se sean necesariamente breves, porque somos realmente moitas persoas aquí que intervienen. En nome da editorial, o que temos que dicir é só atópico, pero non o é, nunca o é. É o noso agradecemento porque os editores do libro pensarán en nós para facer este libro Golpistas e Verdugos de 1936. Creo que é case máis interesante ou importante o subtítulo do libro, Historia dun pasado, case podríamos parar aí e volverlo a ler, Historia dun pasado incómodo. Tan incómodo é que vemos agromar nos últimos tempos formacións políticas que insisten moito en que non hai que revisar que son historias batalliñas dos avós ou dos bisavós e das bisaboas e que hai que deixar esa parte da nosa historia soterrada, nunca mellor dito. Creo que este libro ten un valor enorme, dicía agora a unha amiga escritora que me acompañou hasta aquí, o orgullo que sentimos na Editorial Galaxia por poder darle á sociedade esta clase de libros, porque a verdade nunca é incómoda. A historia é algo obxectivo, ou pretendemos que ese sea algo obxectivo, e por dolorosa que poida ser, ou por molesta que poida ser, nunca pode ser incómodo. O que é incómodo é soterrar os mortos, o que é incómodo é soterrar a verdade. Desde sentido, creo que os libros como este están chamados a arroxar un pouco de luz, e iluminados nos sentimos, por lo tanto, lendo as páxinas destes libros. Parabéns aos editores e a todos os que participades e o noso agradecemento como editorial por darnos este texto, do que acabamos de meter, por certo, a semana pasada, segunda edición xa no prelo, o cal tamén significa algo. E como somos moitas e moitos aquí a falar, sen máis paso xa a palabra a Ramón Villares Paz, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Compostela, que xa se hizo aquí, pois ata aí moi poquinho máximo responsable e presidente do Consello de Cultura Galega. Bien, gracias. Primeiro, teño que revalidar estas palabras do director de Galaxia, porque evidentemente non sei se é un risco editorial, pero sí é unha oportunidade que o editorial de prestigio de Solera como ela integre no seu catálogo libros como este, Golpistas e Verdugos 36, Historia dun pasado incómodo. Porque isto significa que se lle dá un estatus de regularidade e de normalidade a un debate que non acabou, non sei se acabará nunca, pero que é un debate que leva anos xa producíndose
na historiografía europea de forma moi intensa e que, felizmente, nesta línea de investigación aberta por Instagram, nomeadamente por o seu actual director, Lorenzo Fernández Prieto, está a producir resultados moi notables, tanto desde o punto de vista cuantitativo de recuperación, como desde o punto de vista tamén analítico e interpretativo. O libro é un libro colectivo, como propio das pautas de investigación que agora predominan na Universidade Occidental, e non occidental. Por tanto, está composto por textos moi diversos. Eu vou fazer unha mínima descripción e depois unhas reflexións xerais sobre o conxunto do libro. Primeiro, hai que decir que é un libro que ten moito de traballo en proceso de investigación, work in progress, non? É dicir, que hai, as cuartas partes do libro están constituídas por autores e autoras, aquí presentes algunhas, ou aquí en primeira fila, que casi están facendo os seus primeiros pasos de investigador, tanto, e que xa teñen unha relevancia e unha solidez naquilo que investigaron, desde a máis nova do grupo, que é Aldana, a persona máis con máis anos, que decir. Bueno, pues tienen contas, porque tienen agora, ¿no? Entonces, quero decir, porque son varios libros sobre esta materia, pero tamén un traballo en grupo, cual é moi importante, esa capacidade para incorporar a un proceso de investigación. O tema é bastante, bueno, diría, moi difícil, ou non tanto, non? É evidente que o tema de golpistas, podemos chamar tamén verdugos, ou perpetradores, e víctimas, que non están no título, pero tamén aparece moito no propio texto, digamos que son tópicos de investigación que desde os anos 80, 90 están moi en boga na historiografía non só española, sino sobre todo europea, empezando especialmente na Alemanha, en Francia, en fin, logo no mundo do Xapón, e que felizmente se incorpora entre nós. Ten moitos perfiles distintos e non sempre fáciles de combinar este tipo de aproximación ou de investigación. Ten un perfil que é propiamente historiográfico, é dicir, utilizar fontes, manexar hipótesis, dar resultados, restaurar ou recuperar, sexa máis ou menos incómodo, feitos do pasado que están non debidamente coñecidos ou non debidamente acreditados. Eso ten unha parte propia de toda a investigación histórica, pero tamén ten unha componente política, porque este libro confina moito coa idea da memoria, e a memoria non é inxenua, nin é neutra, por tanto a memoria ten que ver con, en fin, coa posición que na sociedade actual se ten respecto ao pasado, e coa necesidade de recuperar, debatir, reconstruir ou negar, que hai de todo, ese pasado. Isto ten non só un componente historiográfico, sino un componente político. E logo hai tamén algo que podemos chamar de natureza moral. Incluso no texto hai bastantes frases, afirmacións, que eu personalmente podaría un pouquillo, pero que entendo que se pode dentro do propio texto, que teñen que ver con posicións máis ben de condena moral de unha parte desse pasado, o cual é inevitable probablemente, pero logo ao final diré unhas cousas sobre como nos pode servir a memoria para construir mellor a nosa propia sociedade democrática actual, ou se contribui a isto. Antes, decir que este libro, claro, é un resultado de moitos anos de investigación deles e de outras persoas. Propiamente do Grupo Instagram, a través do proxecto que se chama Nomes, Voces de Víctimas, non? En lugares, pero non xa importa a mí para a maioría do mundo non importa. Eu digo que ese proxecto, que empezou no 2006, creo, aproximadamente, sirveu como unha especie de inventario do que fora os efectos daquilo que se chamaba represión
o da Guerra Civil en Galicia, que está prácticamente concluído. Con eso hai tamén un fondo moi importante oral que é posible utilizar para isto, un historiador que empezou hai moitos anos. Aquí está Marc Boutes, que participou de unha forma bastante decisiva con Isaura Varela e outra xente naquele lanzamento do proxecto de historia oral, que hoxe está tamén noutra fase da súa andaina, pero que forma parte deste background co que se construye este libro. Hai tamén moitas investigacións, especialmente creo que hai que recordar aquelas que se fixeron nos anos 90, en fin, os principios dos principios dos anos 2000, Suárez, ou Souto, en fin, ou Xulio Prada, que creo que fixe unha tese moi sólida sobre esta materia. E, finalmente, neste libro tamén se incorporan algo que é moi frecuente neste tipo de investigacións, que son as causas militares. E as causas militares son o elemento esencial para poder distinguir quen é o acusador, quen son os delatores, quen son os que representan, digamos, a nova legalidade, que é unha legalidade contraposta á legalidade anterior, que no texto sobre o almirante Azarola está ben expresado aí, ben analizado. Non digo moito máis dentro, porque temos aquí un experto xurista, e, por tanto, pode ser que nos debulle moito mellor. Pero que as causas militares son moi importantes para esta investigación. E hai que decir, isto é un pouco inciso, non? Pero que a seguridade con que os líderes que deron o golpe militar, ou que deron o alzamento, e que logo continuaron, ou que fixeron labores de represión, de exterminio, incluso, en moitos outros lugares de Europa, estaban seguros do que facían, hasta tal punto que deixaron constancia de todo o que facían. Están os juicios, están as sentencias, están as persoas con seus nomes e apelidos. Así que é un asunto que aquí non está, que isto non está moi ben estudiado, pero que a mí me causa bastante perplexidade. Esta, digamos, seguridade moral daqueles que están a facer, a executar estas sentencias de morte, incluso fusilados ou paseados ou exterminados, o que sexa, con unha conciencia de que están facendo algo que a historia non nos xulgará, sino que os absolverá, probablemente. Lendo este libro, coincideume que li de forma paralela outro libro que non ten moito que ver con isto, pero algo que sí, sobre todo con aquilo que investiga Antonio Míguez, que é un libro de Philip Sanders sobre a cuestión dos crímenes contra a humanidade, o xenocidio, e a vinculación dos grandes autores destas grandes teses xurídicas internacionais, hoxe distintas de como se fixeron o seu día, que foron Laubrecht e Lente. Estes dous, ademais, naceron na mesma cidade, que Lente. Non deixa de sorprender, canto máis avanzo nas miñas creencias galicianas, máis me reconforto coa vitalidade, coa fecundidade daquela rexión, especialmente desta cidade. Pero, bueno, este Philip Sanders, que o autor, resulta ser neto dun dos que, dunha figura que nacera naquela cidade, que vivira naquela cidade. O inicio desta historia, moitos dos presentes que xa coñecen, Colero, está na recuperación da identidade do propio avó, León Buchholz. En un momento determinado, que é onde quería ir, este León Buchholz, que conocemos, Sanders, confesa Sanders constantemente que nunca lle falou nada do que ali pasaba. Incluso, nun momento determinado, despois de entregar en un libro no que estaba unha lista de xudeus transportados ao campo de exterminio de Treblinka en 1942, onde estuvo parte da súa familia, deste León Buchholz, dice o autor, seu neto, se sabe que lo leyó a solas en su cuarto y que mi abuela, dice, mi madre no, le oyó llorar. Pero tampoco habló nunca de Treblinka, al menos en mi presencia. Pues a forza do esquecemento,
extraordinario tamén. Entón, o valor destes libros é que son capaces de poner en primeiro plano aquilo que por trauma, por medo, por represión, non era xeracións enteiras non son capaces de poner. E isto non sucedeu aquí en Galicia, non é unha cousa illada, sucedeu outras partes. Realmente sucedeu no sentido que hasta que se empezades a reconstruir todo o proceso do Holocausto e o asumen incluso no caso Eichmann, especialmente nos Estados Unidos, despois de algunas grandes series televisivas sobre o Holocausto, comeza a ser a fonte na que se desenvolve unha canteira extraordinaria de estudios sobre a memoria e sobre o que isto supuxo. No fondo, en fin, cúmplese a lei dos avós a netos, non? Así como os avós a netos na parte económica significa que os avós, o avó medra hasta facerse rico, o fillo é o titular do imperio, e o neto gasta e despilfarra todo. Tamén no asunto da memoria pasa un pouco así, non? Os que sufren non falan, os fillos ocultan e os netos descubren. E descubren, a veces con sorpresa, outras veces con alegría. Esta novela Este Oeste de Philip Sanders contou, a pesar que son 500 páginas, bastante. De modo que esta obra, ainda que non se planteixe entrar neste debate, porque é unha obra bastante de reconstrucción de procesos locais, que é o que sucede en Pontevedra, que é o que sucede en Ribadeo, que é o que sucede en Betanzos, en distintas vilas de Galicia e en Santiago de Compostela, que ten moito de microhistoria, ou de historia local. Entón non se pode exigir desta novela que se faga unha reflexión explícita sobre estas materias que estou tratando, pero creo que lendo de conxunto todo o texto, espigando as ideas centrais deles, creo que se pode chegar a isto. E que resultados dá? Bueno, xa dixen que isto é unha obra que está en progreso, está en trance, vai se perfeccionar, moitos aquí presentes, pois, algunos outros autores acaban con unha tese de doutoramento, será máis longa, máis curta, pero creo que vai matizar moito o que aquí se dice, vai entrar neste debate que creo que é moi importante, sobre a memoria, sobre o seu uso, a súa capacidade entre instrumental, moral e política, pero, por enquanto, de momento está aquí xa ben refletido. Logo, xa sabíamos polos resultados das teses anteriores e tamén do proxecto de nomes e voces que en Galicia non hai frente bélico, pero hai unha represión extraordinaria. A mí isto aquí dase por suposto, e xa se afirma de entrada, pero a mí me preocupa tamén saber por qué. Porque eu son da opinión de que a función do historiador, a parte de reconstruir, etc., é a de explicar como foi posible. Como foi posible que isto acontecese. Non describir o que aconteceu e facer unha aseveración máis ou menos moral sobre isto. Na maior parte dos aquí presentes coincidiríamos nesa propia aseveración moral. Entón, como foi posible é porque, entre outras cousas, que non é o xeito deste libro, pero hai que terlo en conta, a represión ten que ver, ou está en relación, non sei se directa, pero máis ou menos aproximada, coas mudanzas e coa socialización política que se fixeron na época da República. E, de feito, hai lugares onde houve máis represión, outros menos, e, en parte, ten que ver ou ben con movilizacións agrarias, con movilizacións republicanas, con núcleos anarquistas, núcleos socialistas, con toma de conciencia por centro de núcleos de emigrados. En fin, que hai moitos factores que influyen en isto. Pero esta dureza con que unha parte da poboación galega é tratada, desde o punto de vista xa non só de persecución e de morte, senón tamén de control ideolóxico, pois non deixa de sorprender. E creo que habría que vincular un pouco máis isto que pasou na época da República e o que pasa aquí. Hai tendencias moi diversas, en fin, uns que dicen, non, é que a República é unha cousa e a guerra é outra. Recordo agora unha observación de Marshall
nun dos seus múltiples escritos que dicía, fai falta, xa antes de morrer, claro, que morreu no ano 71, me parece, facía falta un librillo que separase claramente o que é república do que é guerra. Pero estou moi seguro que vas a obtener razón. Tamén a guerra, e especialmente a represión, debe ter algo que ver co que pasou na república. Naturalmente non vamos a exigir a este traballo, pero algo de eso podíamos, por lo menos, aceptar como hipótese. É evidente que, além disso, desta relación co que sucedeu na República, a represión ten, nesto insiste moitos dos autores ou coautores que aquí están, tivo unha función exemplarizante. Claro, que hai que, como dominar a sociedade hipotéticamente adversa ou en grandes sectores adversa, ten que facerse non só mediante a morte, senón mediante a represión e mediante prácticas exemplares que indiquen, o sea, que permitan construir unha nova sociedade. ¿No? Pero tamén hai os que apoian, que aquí non son de vez en cando mencionados, os que están nas zonas grises, os que hai unha palabra que se integra, que é así como de orixe de matriz Primo Levi, que se emprega non citando isto, pero en fin, isto foi eu por a miña conta, nunha página perdida deste libro, que son os salvados integrales, pode ser? O sea, os que van a volta, cambian de chaqueta, aceptan a situación, incluso sendo mellor antes socialistas, algúns testimonios orais, este era do Partido Socialista, este era dos republicanos, e que logo incluso forma parte das brigadas de represión. De modo que hai moitos matices aquí, moitos comportamentos duais, moitas zonas grises, pero tamén hai moitos comportamentos que teñen un fundamento ideolóxico social e que teñen como fin construir unha nova España. Unha España que é diferente, que loita contra anti-España. O que había na República era anti-España, non España, eran vermellos, non sempre republicanos, casi sempre vermellos, e estos que están aquí de golpistas e verdugos son nacionales. Que non está feita de verdade esta diferencia léxica na denominación até hoxe do que son os bandos na Guerra Civil, porque todo mundo que non quere falar do bando nacional implícitamente, sin querer. Claro, que dixera Franco, que dixera os militares, esa famosa anécdota de Franco, que estaban intentando recordar o seu primo Salgado Araujo Pacón, estaba intentando recordar, creo que quen era un primo deles que estaba en África, non sei que morreu e tal. Non te acuerdas, non, pero era deste bonito tal, que era esta Romerales Guamón, como é que así. Sí, aquel que fusilaron os nacionales, dixo Franco. Aquel que fusilaron os nacionales. Bueno, que aquí hai moito que ordenar e que pulir. De modo que benvido sexa este libro e benvido sobre todo esta vontade de entenderse co problema da memoria. E agora quería acabar con isto porque a memoria é moi traicioneira, non? E ademais é algo que aquí está, non está, pero que, bueno, hai moitos tipos de memoria, como é sabido, non? Hai unha memoria que é a que individual, a que dura, digamos, a vida da persona que é capaz de recordar. Eso que Jan Asman chamaron a memoria comunicativa, e logo hai a memoria que é máis dentro da tradición de Hogwarts, a memoria social, a memoria cultural, a memoria que se pode chamar incluso colectiva, non? O sea, que estamos aquí xa nos límites que non podemos ter memoria comunicativa, que tenemos que contender con a memoria cultural, a memoria imaginaria colectiva, e aí isto vai obrigar a fiar moi fino neste punto. Pero o que quería decir é que desde os anos 70 ou 80 para aquí, especialmente nos 90, os estudos a relación á memoria é como unha especie de mantra das sociedades occidentais europeas. E non europea, tamén aparece no caso oriental, tamén se recupera o que fixeron os japoneses
na China, ou que pasou en Camboya, que todo este problema dos comportamentos tipos victimarios ou de perpetradores e víctimas é bastante máis universal do que pode parecer. Entón estamos tendendo sempre a facer unha memoria negativa. Felizmente ven este libro que hai un punto que chama a atención a memoria positiva. É dicir, como reconstruir de forma positiva e socialmente admitida o que estuvo negado. Por exemplo, a través de documentos, a través de festas, a través de reconhecimiento, a través de flores. Non só un capítulo a último. Autor, non? Que é un capítulo que ten máis unha vontade de estilo poético, non? A veces incluso sorprendentemente poético, fala de rosas, de petas blancas, todas esas cousas, pero que me parece especialmente oportuno, hai que vincular a transición e a recuperación de todo o proceso de memoria, de asociación con a memoria histórica, fosas, descobertas de comportamentos ocultados, nesse sentido me parece bastante positivo. E un dos autores que a nivel internacional máis traballou sobre a memoria, especialmente nun país difícil para traballar nisso, que é Francia, que se dedicou, como sabedes, ao seu primeiro libro feito sobre o síndrome de Vichy, que puxo claro, blanco sobre negro, o comportamento dos franceses durante a colaboración con os nazis e as consecuencias que isto tivo. Todo o libro é un libro só. Este autor, que creo que en fin, fai reflexións moi oportunas sobre a memoria, nun momento determinado, dice, temos que ter cuidado con a memoria. Por qué? Porque por moito que nos ocupemos dela, por exemplo, por moito que saibamos máis do exterminio xudeu da SOA, non evitamos o antisemitismo, sino que incluso pode vir con máis forza. Pois que hai un punto difícil de equilibrio que creo que non se pode, eu non estou achacando aos autores do libro, e moito menos que non o teño, sino que socialmente tamén é preciso reflexionar sobre eso. Sobre si recordar non ten tamén unha parte de olvidar. Si como recordar é preciso facelo cos demais. Porque o recordo individual non ten recorrido, digamos, acaba en si mesmo, se é posible se partillar, ten eficacia social, eficacia política, eficacia ideolóxica. Tamén coa memoria creo que hai que ter algún tipo de control. Por tanto, o grupo redactor, faría alguna chamar a atención sobre isto, non que cambien de tema, sino que profundicen máis neste asunto dos efectos de recordar, que non sempre son positivos e que hai que ter unha memoria negativa e unha memoria positiva. E con isto, xa que non positivo. Gracias. Muy bien, pues tengo ahora la palabra Álvaro García Ortiz, miembro del Consejo Fiscal y expresidente de la UPE. Bueno, buenas noches a todos. Realmente yo no sé muy bien qué hago aquí. Honestamente es un honor, es un placer estar aquí y es un privilegio. Es un doble privilegio porque mi acercamiento al texto es un acercamiento completamente ingenuo, absolutamente ingenuo. Nada que ver con la profesión, nada que ver con la capacidad analítica que tienen los historiadores, sino yo soy un espectador más al que se le ha concedido el extraño privilegio de, en lugar de comentar el libro en una tertulia o con unos amigos, subirlo a un estrado y poder comentarlo. Por eso agradezco infinitamente a Lorenzo, que supongo que me ha traído aquí porque soy amigo suyo, que me dé esta oportunidad. Supongo que el que sea fiscal también ha influido algo, es decir, el libro, como he explicado, Ramón Millares tiene una parte muy pegada a los procesos militares que se produjeron o que después del golpe, bueno, como ustedes saben, se instaura lo que podemos llamar la jurisdicción militar, es decir, deja de haber una jurisdicción civil y es la jurisdicción militar la que juzga todos los hechos de guerra a partir del momento en que se declara el golpe de Estado. Y ese atractivo que puede tener el proceso quizás sea lo que ha provocado que esté aquí, pero
lejos de incomodarme, es algo que realmente es estimulante, ¿no? Poder comentar las cosas de esta manera. Esta comunidad también hace que uno vea la historia o vea los estudios históricos, y a lo mejor un libro que, por ser tan científico, entre comillas, no hubiera leído nunca, te provoca unas reflexiones y unas sorpresas que son siempre agradables. Nunca pensando, y así genera un poquito de polémica, en que la misión del historiador sea pensar qué vocación o qué futuro o qué consecuencias tiene su trabajo, sino simplemente exponerle a la sociedad con el mayor rigor de los posibles qué es lo que pudo pasar y dar su opinión sobre lo que pasó. Sobre esto, luego quizá una matización sobre el tema de las fuentes, que me parece interesantísimo. Interesantísimo que los procesos penales, los procesos militares penales sean una fuente fundamental para el estudio de lo que ocurre en un determinado aspecto. Bueno, como digo, mi aproximación es absolutamente ingenua y estoy fascinado con el libro. El libro me parece una especie de retrato brutal de lo que pudo acontecer en aquellos días. Un retrato brutal porque es cierto que da estadísticas, es cierto que hace un relato genérico de lo que ocurre, pero también hace un relato muy personal de personajes o de personas muy características y personaliza, humaniza lo que pudo ocurrir en el golpe. Quizá también es interesante, o a mí me resulta muy interesante, el atrevimiento de poner tantos nombres y tantos apellidos. Yo, como pueden ver en mi forma de hablar, no soy gallego y no pertenezco ni a la sociedad de Ribadeo, ni a de Pontevedra, ni a de Santiago de Compostela, ni a de Huelva, pero me asombra mucho y me parece incluso sano observar la cantidad de nombres y apellidos que aparecen en este libro. Lo que provocará, desde luego, entiendo que o agitará por lo menos algunas memorias, la de los padres, la de los hijos y la de los nietos también, porque no solo quien cuenta, sino también quien ha sido contado por la historia. Todos tenemos una aproximación a la guerra civil, o al golpe de Estado, o a la república, o a la represión, una aproximación emocional, es la que yo estoy transmitiendo. Una intelectual también, que es a través de lo que lees o de lo que tratas de conocer, una reflexiva que viene quizá en función de la generación a la que pertenezcas, de la cercanía que tengas de los hechos y cómo te han venido contando los hechos. Y luego está esta aproximación histórica. Yo por eso digo que es imprescindible para quienes solo tenemos o solo hemos tenido el acercamiento de esa manera. La aproximación histórica es fundamental porque sitúa, data y luego esto queda, como tantas cosas. Luego, donde se va a recurrir para conocer qué ocurrió son estos hechos, estos libros, estos datos, y eso me parece muy importante. A mí hay dos cosas que me han atraído, me han resultado muy atractivas del libro. En primer lugar, el título. El título me parece acertadísimo, un pasado incómodo, absolutamente incómodo. Hay nombres, hay apellidos, como digo, hay reflexiones, hay hechos que no son para enorgullecer a nadie en ninguno de los sentidos, y por eso hay esa incomodidad de tener que revelar o tratar o contar lo que no nos gusta, me parece acertadísimo. Yo creo que es una de las... hace atractivo el título. El libro se va a vender evidentemente por su contenido, pero el título es un título muy inteligente, porque el pasado es muy incómodo. Y la palabra verdugo también me parece absolutamente acertada en lo que es el libro. Ahora explicaré por qué. Porque entiendo que verdugo es lo acertado y no golpista, no represor, sino el término verdugo creo que es absolutamente intencionado, las dos palabras evidentemente. Lo que más me ha sorprendido, o lo que más me ha aportado respecto de lo que yo conocía, o yo entiendo que un acercamiento no historiográfico conoce, es el darte cuenta o el casi sentir la sequedad del golpe, la auténtica mazazo en una sociedad que, bueno, con las convulsiones políticas que pudiera tener la República funcionaba de una manera normal, dentro de este periodo convulsivo, pero normal como funciona una sociedad, y la transformación en pocos días que supone para esa sociedad. Ese golpe, pero ese golpe es un golpe cruel, como muy bien afirma el libro, como muy bien se trata de reflejar el libro. Quiere decir que hay en la represión, en la guerra, hay matanzas, hay asesinatos, hay fusilamientos, hay paseos y hay ejecuciones sumarias. Tienen muchas formas de matar. Y hay muchas formas de destrozar una sociedad, que es lo que le pasa a la sociedad española a partir de este golpe de Estado y a partir de la guerra civil.
Y lo que llama la atención es esa claridad en la ejecución del golpe, que alejándose, ya no me meto en un jardín del que no sé si seré capaz de salir, alejándose de los golpes del 19 o de la Sanjurjada, estos golpes no tan cruentos, sino con casi de relevo de caballeros, con una especie de control político de lo que ocurría o no podía ocurrir, de repente nos encontramos con un golpe en el que la muerte es el factor principal de consecución del golpe, donde la eficacia del golpe radica precisamente en la brutalidad de la ejecución y cómo de una manera, yo no sé si tan absolutamente pensada y concertada, desde luego en todas partes, ocurre aquí, ocurre de donde yo vengo, ocurre en todas partes, sucede de la misma manera. Como bien figura en el libro, en el proceso de Azarola, era el más alto militar que había en Ferrol y era el comandante del Arsenal, había sido ministro de Marina y sin embargo a esta persona absolutamente honorable en todos los aspectos de una sociedad a la que pertenecían, las consecuencias de sus actos, que es fiel a la legalidad vigente, lo llevan a la muerte, lo llevan directamente a la ejecución. Esa reflexión, esa idea de que a él y a otros muchos, luego estadísticamente podemos decirlo, es decir, es brutal pensar cómo la vida de unas personas y hace cambiar de esta manera a toda la sociedad. Y yo no sé si los golpistas pensaban todo lo que iba a poder ocurrir posteriormente, pero el resultado es, en primer lugar, que no hay vuelta atrás. No hay vuelta atrás. La brutalidad con la que está planteado el golpe de Estado significa que es imposible, a partir de la ejecución, exterminio de las figuras sociales y políticas de cada uno de los lugares de España, la ejecución de los alcaldes, la ejecución del resto de los militares, eso supone una no vuelta atrás, eso supone la imposibilidad de reconciliación. O triunfa el golpe y cambia absolutamente el escenario sociopolítico, o no triunfa. Pero no hay ninguna posibilidad de entente. Esto es unida por todas. Y esa idea por todas provoca, desde mi punto de vista, y yo creo que es un poco también lo que yo he sentido al leer el libro, el hecho de que aquí no hay medias tintas. La media tinta supone quizá entender por qué algunos ciudadanos o algunas personas sí se dan la vuelta o sí miran para otro lado. A veces por convicción, a veces por ideales, pero a veces también por supervivencia pura y dura. Porque la brutalidad, la represión, el uso autoritario del derecho provoca que la población tenga que defenderse y se defiende sobreviviendo. Por eso me gusta el título de Verdugos, porque distingue, no culpabiliza a la sociedad o a la sociedad que pudo tolerar, que pudo mirar para otro lado, que pudo, con nuestros padres o nuestros abuelos, ¿no? Pero sí culpabiliza a quienes ejecutan. Me cuesta mucho pensar que este plan se puede diseñar, esta barbaridad se puede diseñar, pero de hecho funcionó, y funcionó francamente bien, pero me cuesta pensarlo que se hizo de esa manera. Para mí también es muy relevante y me llamó mucho la atención el juicio, el Consejo de Guerra, el relato del juicio de Azarola. En primer lugar porque un poco lo que había dicho antes Ramón Villares, la búsqueda de la legalidad, no la de legitimidad, que es un concepto más abstracto y menos muy en boga en estos tiempos y quizá muy difuso, ¿no? Cada uno podemos tener que hallar la legitimidad o qué nos lo otorga. Pues yo creo que en una sociedad democrática lo tenemos todos muy claro dónde está. Pero aparte de eso, si yo hablo de legalidad y cómo efectivamente estos procedimientos se datan, se hace un acta, hay acusadores, hay defensas, hay fiscales, hay verdugos. ¿Por qué? Yo creo que porque precisamente el golpe o el golpista ocupa una legalidad que no le corresponde y la ocupa sabiendas de que no le corresponde. Me ha gustado mucho el libro las dudas que presentan en lo que es la escala de mando cuando un inferior tiene que arrestar a un superior, cuando quién es quien tiene que arrestar a Azarola. ¿Cómo se plantea en una cadena de mando militar que eso sea o no sea una sublevación? ¿Quién es el sublevado y quién no es el sublevado? ¿Cómo un consejo de guerra se plantean esas cuestiones? Entonces se monta toda una arquitectura jurídica, toda una arquitectura legal en la que la ley no vale nada. La ley no es el fin más que para conseguir el exterminio, la muerte, la ejecución y un fin último que es la ocupación del poder a toda costa para imponer unos determinados criterios, el autoritarismo. Ese es el fin de todo esto. Pero la ley se usa y los juicios se usan.
se usan para eso. Por eso, cuando uno lee un libro como este, se da cuenta de la maravilla, primero, de la sociedad en la que vivimos, una sociedad democrática, afortunadamente, y desde mi punto de vista, desde el punto de vista puramente profesional, ¿por qué un juicio tiene que ser público, transparente? ¿Por qué tiene que ser sometido al control social? Porque aunque a veces nos aterre ver en los medios de comunicación o en las tertulias, con programas de espectáculo, determinadas cuestiones que tengan que ver con la justicia, pero lo bueno que es que todo sea transparente, que todos podamos opinar, juzgar y ver, porque eso nos da un control de la justicia en primer lugar y tiene valor, tiene realidad esa justicia. La que no tiene es esta, la que solo está en los papeles y se hace en los despachos. Esta legalidad inventada, de la que podríamos hablar incluso mucho en la actualidad y daría mucho juego, es una de las cuestiones quizá más relevantes para mí. También la participación de las personas en estos procesos, los testigos, como digo, los actores procesales. Que hay una cosa que quiero decir del libro y me gustaría después hablarlo mucho con Lorenzo, con la primera parte del libro, me refiero a la primera parte, las otras tres partes me han parecido fantásticas, yo creo también muy ilustrativas. Esa idea de la microhistoria y de la historia local tiene una vocación universal, siempre eso lo proyectas a lo que conoces, a lo que has vivido, a la cantidad de sitios. Eso no es más que un reflejo de lo que ha ocurrido en otras partes. La crítica, entre comillas, o la reflexión sobre la fuente que pueden ser los procesos penales, los procesos criminales y más los de guerra, veo que los historiadores con mucha fidelidad recogen los testimonios a través de las actas del juicio. Aquí hay una sala que me va a entender perfectamente, pero las actas del juicio se recogen también con una intención concreta. Lo que quiere decir que a lo mejor lo que Azarola dice, o dicen que dice Azarola, no es exactamente lo que dice, y lo que calla tampoco es lo que calla ni lo que dice, ¿no? Poniéndolo en ese contexto, digo que a mí me encantaría ver las actas del juicio, porque también te harías, o sea, hacer una memoria, una impresión de lo que ha ocurrido ahí, de lo que seguramente también no haya ocurrido, como las propias actas, el propio devenir del juicio no son más que el reflejo, la justificación del fin último, que no era otro, no cabe ninguna duda, que matar o que matar a una persona. Bueno, no quiero quitar protagonismo a quien lo tiene, que son los autores del libro, que como digo, para mí es un disfrute, tiene ese punto científico por un lado y por el otro lado didáctico, fácil de leer, poético, evocador en muchos sentidos y desde luego lo que hace, o que lo que nos hace es, a mí por lo menos, reflexionar mucho sobre algunos aspectos que quizá no había tenido. Y quiero finalizar diciendo también el acierto que tienen la edición del libro, supongo que se debe a los editores, el haber puesto las fotos al final. El tema de las fotos, cuando has humanizado los personajes y te das cuenta que en las fotos del final los verdugos y las víctimas, los ejecutantes y los ejecutados, en el mismo lugar, en la misma foto, ante la misma sociedad, mostrándose como lo que eran los dirigentes sociales de un país, sonriendo, inaugurando o mostrándose tal cual era, te da una idea de la brutalidad que significa esto. Como esa foto, 2 años después, significa que tienes que borrar a unas cuantas personas que hay ahí y piensas, ¿no? ¿Qué hablarían? ¿Qué dirían? ¿Cómo se comportarían? Y la última reflexión, y ya con esto termino, quizá también un poco deformada por el trabajo, que es, bueno, nosotros tenemos la tendencia a no ver los crímenes o los delitos de una manera general, sino al revés, nos acercamos al hecho mucho y también humanizamos mucho, porque tenemos siempre delante al acusado, tenemos siempre delante a los testigos, a las víctimas, luego nuestra visión del proceso, de los hechos que ocurren, es un poco diferente a esa visión global, aséptica, ¿no? Es algo que tocas con las manos, la inmediación provoca todo eso. Y sí que provoca la reflexión, ¿no? De cómo sería posible que los compañeros de cada una de las personas, la viva sociedad civil que ha convivido con un alcalde, con un maestro, con un notario, se enfrentara a sus propios compañeros, que seguro que los hijos eran amigos, han ido a las mismas escuelas, han hecho exactamente lo mismo, y eso provocara, o el resultado final fuera la muerte y darle la vuelta a toda la sociedad. Y nos ponemos en las capas altas de la sociedad, socialmente privilegiadas, pero podemos ir a cualquier estrato de cualquier estrato social y vemos que el fenómeno seguramente sea el mismo de otra manera. Si no, nos explican de otra forma el triunfo del golpe en aquellos lugares donde no había una fuerza constituida.
en aquellos lugares donde no había ni guardia civil ni había ejército, sino la propia sociedad bien pensante, los grupos de falangistas, los grupos armados organizados, daban paseos y también consiguieron con la misma eficacia y con la misma técnica que este golpe triunfara. Y nada más que daros las gracias por la oportunidad que me habéis dado de poder hablar. Muchas gracias. Tengo agora a palabra as autoras do libro, Altara Pilas Fuentes, que está no seu doutoramento, e tamén membro do grupo ISTA. Bueno, pues mira, Francisco, moitas grazas a xente do Ateneo por a oportunidade de estar hoxe aquí, e tamén a todo o público, en particular as amigas e amigos que nos están arropando neste acto. Vou ser moi breve, vou aquí basicamente a representación das demais autoras e autores cuyas investigacións conforman a totalidade do libro, ademais de Lourenzo e de Antonio e Maíseu, que serían Rafael García, Conchi López, Xavier Buxeiro, Luz Carbajo e Iria Morgade. Quero mencionaros todos os seus nomes porque me parece importante principalmente por dous motivos. O primeiro, para salientar que a metade dos capítulos da obra están escritos por mulleres. Parece mentira que iso tiña que ser algo a resaltar, non? Tanto no 2017, que foi cando comenzamos coa redacción do libro, como o ano pasado, cando saiu as librarías, pero a realidade é a que é, sobre todo cando nos afastamos dos estudos de xénero. Entón, isto creo que supón que, por suposto, non foi intencionado, supón un sopro de aire fresco. E tamén creo que é un sopro de aire fresco que a grande parte dos nomes dos autores non posonen, porque como salientaba o profesor Villares, moitos de nós, na media, é moi baixa, é unha máis nova, para moitos de nós esta é a nosa primeira publicación, especialmente unha editora do renome de Galaxia. Estas novas que seramos novos nomes ten varias ventaxas. Primeiro, creo que un pouco a falta de prexuizos dos clichés de formación profesional para enfrontarnos algunhas das polémicas que poden vir despois da lectura deste libro, non? Por exemplo, a decisión de publicar os nomes, etc. Faltamos esos prexuizos, quizás esa inexperiencia para atrevernos e tratar estes temas con total naturalidade. Hai unha carga xeracional que creo que é moi importante a hora de tratar estes temas. Non somos simplemente os fillos, non somos os netos, moitas veces somos os bisnetos dos protagonistas dos que estamos falando neste libro. E por suposto, dar as grazas aos editores, a Lourenzo e a Antonio, que tamén somos uns directores de tese, por apostar por estas novas voces, estas novas visións de facer historia que hablamos deles, e que creo que teñen ainda un gran recorrido que camiñar. Por outra banda, quería comentar como así como normalmente as obras colaborativas sempre están feitas de xeito bastante individual, non os seus capítulos acaban sendo unha especie de conglomerado neste caso o proceso foi moi distinto, non? Hubo unha gran simbiose dende o primeiro momento, unha gran relación de reciprocidade, de colaboración entre todos nós, tanto no proceso da primeira redacción do borrador como despois na reformulación dos mesmos, non? Era un total diálogo de lectura dos demais capítulos, de ideas, consellos, un brainstorming, como se lle chama agora, e que de feito acabou dando frutos que levamos máis a deste libro. Presentamos hai uns meses unha comunicación, un congreso sobre este tema dos estados integrados que se me vía antes na mesa. Entón, repito, é algo, un libro iniciático, pero que vai dar moito que falar, particularmente nas nosas carreiras investigadoras. Xerado, en relación con todo isto, o que se ve unha lectura completa do libro, penso que hai uns elementos comuns que son moi claros e que poderíamos resumir coa máxima de que estamos intentando redescubrir un pasado que aparentemente é coñecido, que é a Guerra Civil, pero un novo ollar e unhas novas preguntas coas que nos presentamos ás fontes. Nos, o foco de investigación, queríamos cambiar ao falar de Guerra Civil. Se non era simplemente as víctimas, queríamos coñecer outro lado da moeda. Para que haxa víctimas, ten que haber verdugos,
ten que haber victimarios, ten que haber un entramado de poderes e de relacións sociais que permitan unhas actitudes dunha poboación que acepta e colabora moitas veces nesas matanzas, en ese clima de violencia que rompe a sociedade tal como se estaba entendendo ata ese momento. De feito, como se foi mencionado varias veces na mesa, a principal fonte de estudo foron as causas militares, os consellos de guerra que se atopan nos arquivos militar e naval de Ferrol, e que se ven non son inéditas. Creo que sí que é a forma na que nos achegamos a elas, non as preguntas que lle facemos a estas fontes. E o que descubrimos nestes meses, anos tamén, é que son fontes que ainda nos teñen moito por dicir. Temos que afinar esas preguntas para saber que queremos sacar delas. Dentro, non son as únicas fontes, mencionabas aquí a memoria oral, que ten bastante peso, sobre todo en algúns capítulos, pero tamén temos documentación de Falange, tanto a nivel estatal como provincial, local, tamén moitas fontes hemerográficas. Entón, para mí, a nivel persoal, creo que a verdadeira riqueza do libro, ainda que, por suposto, se pode ler, os capítulos son universos individuais, non? Son diferentes casos de estudo, pero para mí a verdadeira riqueza do libro reside cando lees de forma completa e ves todas as diferenzas que se atopan entre un capítulo e outro, non? As diferenzas sobre o que lle interesa realmente a cada investigador ou investigadora, as dificultades que se atopa nese proceso de investigación, os diferentes estadios nos que se atopa as investigacións, e xente que leva máis nos patese, eu acababa de comenzar no momento no que saiu a obra. Creo que o que dá mostra, en xeral, e xa para rematar, é que se vemos as investigacións están máis avanzadas que outras, todas elas dan mostra da viabilidade da metodoloxía empregada a hora de obter resultados. Nada máis, espero que se soliche que vos presentaré o libro e que se non, pois que o fagan. Muchísimas gracias. Agora xa o tempo dos editores do libro falará en primeiro lugar Antonio Miguel. Moi ben, moitísimas gracias. Eu, como falo tamén os meus predecesores, estou sempre para hablar. Ademais, quero relacionar este domingo do meu fillo pequeno que se puxo en casa e hoxe a miña filla pequena que eu faço o mesmo. Iso ten máis forza que un golpe de estado que prepara un tipo de circunstancias como estas, non? O primeiro que teño sin sabotaxe, exactamente. Eu teño que expresar en primeiro lugar un agradecemento grande, un agradecemento aos que comparten esta mesa con nós, tamén a amabilidade do Ateneo por acollernos aquí para facer esta presentación, non? Agradecemento ao que son a editorial, non? Por confiar neste proxecto e apoiarnos para que pueda sair adiante. Por suposto, agradecemento tamén aos presentadores, que eu creo que podemos estar máis que satisfeitos porque pensamos, tiñamos certas garantías, non? De que ian ser os presentadores excelentes e a verdade é que superaron con moito o que podíamos esperar pola lectura que eu creo que fixeron do que foi a obra, non? Por suposto, tamén agradecemento a Aldara e o resto dos autores e autoras porque foi un placer traballar con todos eles para sacar esta publicación. Unha publicación que, ademais, teño que dicir tamén que me sinto moi satisfeito ver tantas caras amigas aquí entre o público e tamén, sobre todo, caras de potenciais lectores e lectoras, porque esta é realmente unha obra que está escrita coa vocación de ser lida, de veces por ter público e de veces porque poida ler, porque poida ser conocida, non? E iso que sucede sempre que un se sinte pois orgulloso do seu traballo, non? E neste caso está en Galicia, somos parte dos que fixemos, pero que é así, nos sentimos moi orgullosos do traballo que fixemos. Orgullosos por distintos motivos, non? Primeiro, porque sentímonos moi orgullosos de que sexa un traballo de historia.
Que quero dicir con un traballo de historia? Pois que é un traballo de historia sen ningún tipo de complexos. Os historiadores pasamos moito tempo escondendo un pouco a nosa función como historiadores, non? Bueno, pois, se queredes a palabra, vestirnos noutras cousas para chegar a determinados públicos e deixando tamén espacios de coñecemento a outros sectores sociais e profesionais. Bueno, pois eu creo que fai falta a historia, as historiadoras, os historiadores temos o deber, se pode dicir así, o deber de facela, e para iso nos intentamos que este libro fose, ante todo, un libro de historia, que non quere dicir que sexa un libro solamente para historiadores, que son conceptos distintos, non? A verdade é que no caso en concreto do pasado 36, ese tempo no que ás veces nos escondemos os historiadores nos nosos mundos e nos nosos congresos, deixando unha especie de fame de historia dese pasado que chamamos aquí incómodo, pois deixou, como digo, en mans dos relatos e dos mitos da memoria o que foi todo ese pasado. Esas historias de mouros, das que eu visto moito falar. Bueno, pois esta historia que nos escribimos aquí, fixados que non vai ser nada original, é unha historia que se nutre de dúas dimensións fundamentales. Nutrese de tempo e nutrese de persoas. De alguma maneira, isto que quere dicir? Que quere explicar o como, o quen, o que, incluso antes do porqué. Di un historiador, un dos mellores historiadores británicos destes tempos, Christopher Clark, autor dunha obra convertida xa en un pequeno clásico, ainda que moi recente, non? Que leva un título suxerente, Sonámbulos, sobre como Europa foi a guerra en 1914, para das orixes do que foi a Gran Guerra, a Primeira Guerra Mundial, e el mesmo, non? Do seu traballo. O meu traballo intenta explicar os mecanismos, os quen, o que, o como, daquel proceso que levou a Europa a convertirse nun continente en guerra. Pero non quero atender tanto os porqués, e vou dicir porqué, e en la introducción, porque quero evitar esas grandes disquisicións que caen case sempre en explicacións trascendentes que nos levan a razóns máis ou menos escritas no temporal que levan unha sociedade ou un conjunto de sociedades a estoupar nunha guerra. Algo que é moi conhecido para nós no caso español respecto ao noso pasado do 36. E ali, prefiro seguir a trayectoria das persoas en aquel contexto e explicar como Europa se converteu en semanas nun continente en guerra. Fala de quen foi quen, que fixo cada quen, os mecanismos, como sucederon as cousas, que foi antes de que e que foi despois de. Bueno, fai de alguma maneira súa aquela máxima que conta, e supoño que se está contando por Preston a quen quere escoitalo, de que a historia, despois de todo, pois non é máis que un cotilleo con notas a pé de paso. Bueno, sen tanto renome, meu pai, que é historiador como a mí, tamén dicía que un historiador ten que ler de todo, ten que saber de todo, e isto é unha excusa habilidosa para justificar o que ocasionan lecturas de cuestións pouco académicas como podía ser o Ola, non? Bueno, este quen é quen, e que fixo cada quen, pois eu creo que vai levar os lectores deste Golpistas e Verdugos do 36 a que descubran, case por sorpresa, porque tamén nos sorprendeu a nós, por primeira vez en un xeito inédito, que presento así con esta expresión casi cinematográfica, un relato coral sobre os grandes protagonistas de 1936. Sorprendidos nós, porque descubrimos a voz en primeira persoa, como se sinalou aquí, daqueles que, paradóxicamente, menos atención teñen merecido na historia do noso pasado incómodo. E isto casi parece un artificio cervantino, aquí que teño a un colega de Fernando, ilustre filólogo, a un modo de Cide Gamete, que descubre bellas historias moriscas. Pero é certo, un pode pensar que este é un libro sobre verdugos. E certamente é o que quixemos facer os autores, e as autoras, quixemos facer un libro sobre verdugos. Pero despois, porque os libros teñen vida propia, como sabe todo que se acerca a eles, que ten escrito algún, a realidade é que agora non estou tan seguro que sexa un libro sobre verdugos. Agora, realmente, se me preguntaran sobre quen é o libro, é un libro sobre algo un pouco distinto. É un libro sobre golpistas. Isto é un pouco complicado de explicar, porque aquí temos como moitas subsuncións de relatos en memoria, memoria en historia, historia en mito,
E resultou que un determinado artificio, deso que se falou aquí tamén, da memoria histórica, subsumiu os dous grandes relatos que tiñamos alrededor do 36. O relato do que era o franquismo e do antifranquismo, que subsumía todo da seguinte maneira: dereitistas e franquistas frente a esquerdas e antifranquistas. Os primeiros, os dereitistas, se subsumiron en verdugos e os verdugos en golpistas. Os segundos, os antifranquistas, se subsumiron en víctimas e a súa vez en aqueles que defendían a República, e a isto todo sin solución de continuidade posible. Bueno, isto que nos enfrontamos neste libro non é xa discutir estas subsuncións, sino trituradas. E isto, de alguma maneira, e permítasme tamén a homenaxe a Lolo Rico, que tantas alegrías deu a xente como a min, cando éramos meniños, as mañás do sábado, representaba que desenseñar a desaprender como se deshacen as cosas, como nos decían os electroduentes, non? Golpistas e verdugos, que non verdugos e golpistas. Intenta situar a cada que no seu lugar e no seu momento. Golpistas, como tamén se dixo aquí con moito acerto, que dan un golpe. É dicir, é unha acción decidida, na que conspiran e actúan pola forza para impoñer a súa vontade. Como? Pois con pistolas en riba da mesa, con ameazas, con disparos, con empurróns, con enganos, con violencia. Golpistas que dan un golpe de Estado non virtual, destes que se falan agora, non, dan un golpe de Estado, un golpe contra o Estado. Un golpe, e isto non sei se será entender ben, contra España, contra as súas institucións, contra as autoridades, contra a legalidade. Non dan un golpe contra a democracia, contra a república ou contra Zaña e Casares Quiroga. Dan un golpe contra o Estado español, contra España, contra os seus símbolos, contra a súa Constitución. Non contra a bandeira republicana, contra a bandeira de España. A bandeira republicana non era a bandeira republicana, era a bandeira de España. Os golpistas do 36, estes desapareceron da historia. E aquí fixeron un exercicio de transformismo. Primeira transformación, transformaronse en verdugos. E isto fixeron moi cedo. Tan cedo como que nas vísperas do 25 de xullo, ás 6:30 horas da mañá, no campo da Rata, na Coruña, fusilaron, acribillaron a disparos o gobernador civil da provincia da Coruña e os dous principales responsables das forzas e corpos de seguridade do Estado na cidade. E ese mesmo día abriron un proceso judicial contra a Zaroga, do que se falou aquí, principal autoridade militar da rexión, xunto con Salcedo Molinuevo e Caridad Civil. A continuación, van escribir nas páxinas dos procesos militares subseguintes o que un deles, Serrano Suñer, moitos anos despois, se arrepentido, chamou Xustiza ao revés. Pero moito antes de él, e aquí vamos facer un exercicio de exaltación de Monforte de Lemos, Francisco Javier Elola Díaz Varela, que era monfortino, magistrado do Supremo en 1936 e asesinado en 1939 polos vencedores da guerra, con esta mesma argumentación que aparece nos procesos militares deste libro, porque aí foi onde se creou esa argumentación, dicía, cando se intentaba defender de que o acusaran a él, magistrado do Supremo, no ano 36, de ser un rebelde, de ser partícipe dunha rebelión militar, e dicía, no se concibe, pues, una rebelión del Estado organizado contra una minoría que, por las razones sociales y políticas que las existiesen para combatir el poder legal y formal, se había levantado en armas contra aquel. Real y jurídicamente la rebeldía estaba en el campo de los que se levantaron contra el Estado y no se consolidó como tal. Estaba imposible, ¿no? Nova historia do pasado, tramado ideolóxico das prácticas xenocidas que lonxe das frontes de guerra dirixiron de arriba a baixo e logo de abaixo a arriba contra un inimigo que construíron a doca, ante España. Eles que se chamaron nacionalistas incluso antes que nacionais, como nos ten amosado Ismael Sá. Detallaron o que fixeron nos centos de miles de páxinas de procesos judiciais, como fixeron o que fixeron e como fixemos nos o que fixemos. Estes construtos xurídicos, que non son democráticos ni garantistas, porque non sempre é o mesmo, non? Pero si xurídicos, permítenos entender agora quen foron os verdugos do 36 e quen non foron. E esta é unha das claves do libro. Que a decisión individual, a tal efecto un relato de culpabilidade dolosa,
Nesas mesmas páxinas aparece un cabo de guarda que nega todo fundamento á acusación. Decisións opostas, distintos destinos, pero non estaban inscritos no primeiro negar o que fixeron, e en convertir a súa negación en un relato hexemónico sobre o pasado vivido, a causa. Eu quero invitar, creo que compartimos esta invitación, a ler o noso traballo e a sorprenderse como nos o fixemos. Ter un retrato colectivo deses golpistas e das súas accións devolve tamén unha parte da súa vida os que viviron aquel pasado. Hai toda unha xeración que nos está deixando, se non o fixo xa, que foron nenos naquel 36, viviron a metade das súas vidas na ditadura, folles mellor a uns que a outros. Todos comparten unha experiencia común, como foi a experiencia dos europeos en 1914. Viron acabar un mundo, comenzar outro, neste caso, cando ainda eran moi nenos. A memoria e a historia rouboules un instante, un intre das súas vidas que quedará nun sinsentido, nun relato tráxico, interesadamente construído e alimentado a todos os nosos días, de dúas Españas enfrontadas, sen suxeitos, sen responsabilidades, sen axerto. Volver a poñer na escena os golpistas, creo que creemos que permite ver o cadro completo e entender non só o que pasou, senón tamén o que está pasando. E nada máis, moitas gracias. Bueno, pues xa para rematar este acto, ten agora a palabra Lorenzo Fernández Prieto, outro dos editores deste libro, catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago. Muchas gracias. Bueno, non vou repetir as grazas porque se fueron dadas, pero sí decir que estamos encantados con o Pollo Ateneo e estamos, desde logo, contentos do resultado polo de agora, porque deixaremos tempo e eu intentarei que así sexa para que haxa preguntas, comentarios, o que sexa, porque nos interesa a reacción e a lectura, como nos interesaron estas dos lecturas que acabamos de explicar, ¿no? Este non é outro libro sobre a Guerra Civil, nin é outra novela sobre a Guerra Civil, nin é outra película sobre a Guerra Civil. Pero cando alguén di eso, que é unha frase moi repetida, eu sempre pregunto mesmo, por que non quere outro libro sobre a Guerra Civil? Por que non quere outra película sobre a Guerra Civil? E por que non quere outra novela sobre a Guerra Civil? Entende? Quen quere e hai quen non quere. Quen quere saber e quen non quere saber, porque o noso é un pasadín. E non é unha expresión nosa, é unha expresión do italiano que o aplica a Italia no momento en que se dan conta que teñen ese pasadín. Hasta eso copiamos neste libro. Porque o que facemos é copiar e facer o que fixeron prácticamente todos os historiadores europeos desde o tempo, pero aquí non. E o que viste nas películas de Hollywood, e o que viste nas novelas sobre Alemania, e o que facemos é reintegrar o que aquí ocurriu no 36 ao que quixemos non situar no seu contexto dende o 36, ou dende o 40, ou dende o 70. Que hai que saber? Que hai que saber que non soupemos? Pois casi todo. E aquí o que facemos, efectivamente, nun work in progress, é empezar a avanzar por un camino que realmente acabamos de empezar a avanzar. Porque prácticamente todo o que está en relación con este libro é novo. E, bueno, hagas os traballos que xa foi facendo Míguez, os traballos que están en progreso, e un traballo de un colega noso de Navarra que estaba Fernando Miquel Arena, pois casi non hai nada que non fale de víctimas ou non sexa memoria. Traballo de historia que enfrente a pregunta de por que naquela sociedade un veciño matou a outro, xa levado ao antropolóxico, eso non está feito. Queremos que sí, porque se hoxe preguntamos por que a xente foi fusilada ou paseada, e por que os mataron, por que as víctimas foron víctimas, todos, podedes facer a prova, non a vamos a facer, todos temos 2, 3, 4, 5 ou 6 respostas. Temos moitas explicacións, pero en realidad non sabemos por qué. Non de drogo, ainda non sabemos, pero non sabemos. Este é un libro novo, efectivamente, quere ser novo, é novo pola xente que participa, é novo polo enfoque, pola maioría dos autores e das autoras, polo uso das fontes, polas preguntas e tamén polas respostas. E por eso pedimos que vos atrevades a entrar nel. Cando decimos que non sabemos nada e que casi todo o que sabemos é falso, pois isto hai que demostrarlo, e efectivamente para eso facemos o libro. A historia non é o pasado
pasado é unha cousa, a memoria é outra e a historia é outra cousa distinta. A historia mal que ven é un enfoque, é un método, é unha indagación, é un coñecemento, unha aplicación, é unha interpretación que se fai do presente, porque inevitablemente fai ser. Facemos desde agora, non desde onde nin desde Antón, e tampouco facemos desde o futuro, e no futuro outros farán unha historia á altura do seu futuro, ou do seu presente. Eu creo que a primeira conclusión do que levamos hablando de tempo é que para poder preguntarnos polos verdugos temos que situarnos por fora dun paradigma que foi o paradigma que aínda nos domina, que é o paradigma da reconciliación. E o paradigma da reconciliación é unha política, unha proposta, e é o que nos funda hai 40 anos e até hoxe. E se hai reconciliación, non se pode fazer a pregunta dos verdugos. E agora entenderé por qué. Por suposto, non somos nós, que somos historiadores, os que lle negamos legitimidade á transición, o que queremos explicarla, nin nos gustaría que fora de outra forma, incluso ainda que viviéramos de moi novos. O que necesitamos explicar por que se produciu como se produciu. E, por lo tanto, a reconciliación foi un instrumento fundamental para que hoxe estemos aquí. Pero pasaron 40 anos e hoxe estamos aquí. Hai netos, bisnetos e novas preguntas. Que estamos obrigados a facernos desde a nosa e desde o noso presente. Pero que ademais, en fin, o relato que hoxe temos, o relato que permite construir a reconciliación, é o relato dos golpistas. Non temos o relato dos antifranquistas, porque os antifranquistas non tiñan poder para construir. E ainda que pasaron 40 anos, como xa nos dixo Walter Benjamin, non é imposible, e eu escribí no 39, que os verdugos sobrevivan ás víctimas, falen polas víctimas e expliquen ás víctimas. E iso é algo que, na focalización que hai últimamente, excesiva, tamén lo dixo así, na memoria das víctimas, ten que ver, justamente, non co pasado incómodo español, senón co pasado incómodo europeo e mundial, porque xa estamos coa cuestión do colonialismo, etc. Estamos en moito tempo. Aquí ainda non chegamos, pero xa é moito tempo. Por que digo que temos que liberarnos dese discurso construído na dictadura e co control da dictadura? E porque senón non poderíamos fazer esta pregunta, que sería unha pregunta incómoda para un pasado. Eu vou explicar por qué, cunha referencia que fixen preparando as aulas que estou preparando con mi compañero Aurora Ortiaga, lendo un texto sobre os libros que falan da guerra civil. E ali atópome algo que, en fin, eu pasei moitas veces, pero non desde o punto de vista editorial. E é aquela colección que todos coñecestes, porque tedes máis de 30 anos, que se chamou Horas de España, e aquela outra colección que se chamou Espejo de España, no? Que editou, pois, habla así como centro dos títulos. E Espejo de España é, digamos, o que nos explica ese pasado. É esa colección de Ariel, que fixo un editorial de un vencedor falanxista, que se chamaba Lara, e con un editor republicano, catalán e de esquerdas, que se chamaba Rafael Torras. Un era o editor da colección e outro era o dono da editorial. E o que entenderon foi capaz de, nos tempos da reconciliación, querer facer esa colección que explicaba todo. E que explicaba esa colección? Pois explicaba a memoria, a justificación política e o presente, pero o presente de 1975. E o primeiro premio Espejo de España é de febreiro do ano 75. E quedamos coa data. Febreiro do ano 75. Non morrer de Franco. Naquele momento a censura se preocupaba por si na portada aparecía a bandera republicana, inteira ou a cacho, ou unha foto. Esa era a preocupación. Pero en realidade, como sempre ocurre, igual que as o problema non é o que poñen as actas. Porque as actas poñen o que poñen. E que un pode ler de baixo. Porque calquera que fixe unha acta sabe que unha acta é un acordo do que pasou e que o libro non se pon, ¿no? E porque queres poñer a donde vas, que é a conclusión. Bueno, pues este primeiro premio Espejo de España desta editorial Planeta e desta colección Espejo de España tiña un xurado que foi Manuel Aznar o avó, que antes foi o director do Sol e logo biógrafo de Franco e que morreu moi pouco tempo. Un día. E sabedes a que libro lle dan o primeiro premio? Pois o primeiro premio daquela colección se lle dá a un libro, estes 5 membros do xurado, que se titula un libro de José Luis Vila San Juan,
vería que ainda hoxe non sabemos onde está Lorca. Non sabemos onde está Lorca. Ni exactamente que lle pasou. Hai películas, un montón de traballo de Gibson, pero a materialidade do seu cadáver non ten. Está mal. Pero non foi. E sabes que é a portada? A portada dese libro é nada menos que algo non son un sempre. E xa... os que traballaron en nomes e voces leron estes libros. Que quero decir con isto? Que no 75 a historia, os historiadores, e os que íbamos a ser historiadores, que eu xa leía a cousa de Guerra Civil daquela, estaban mesurados, éramos que estaban dicindo como iba a ser o futuro. Algo que, por outra parte, eu que traballo en agricultura, observei precisamente traballando sobre o Estado e sobre o comportamento do Ministerio de Agricultura. Aí xa se ve eso. O empeño no final do franquismo en definir cal vai ser a memoria que quede de aquel. E, bueno, a memoria que estes 5 premiadores queren deixar é que eles son capaces de premiar un libro que conta toda a verdade sobre o asesinato de García Lorca. Porque como non podían parar, presentarse ao futuro. Un futuro que ainda non chegara, pero iba a chegar, todo o mundo sabía que Franco iba a morrer. De que nos ocupábamos os historiadores? Nos ocupábamos de outras cousas. Nos Xorxo Verdes, que estuvemos falando desto, nos ocupábamos de asuntos máis importantes, non menos importantes. Da transición do britanismo, da crise do antigo réxime, da crise da facenda, de historia agraria, de historia rural, de outra cousa que tamén me ocupo eu. Pero non desto. Estos se ocupaban jornalistas, escritores e os 5 de la fase que acabo de contar. E este libro que era remexer nestas cousas. Non nas tumbas que xa están remexidas. Quero remexer en este asunto. E a verdade que eu creo que estamos conseguindo, porque tamén teño que decir que hoxe está aquí Mark Boutes, que é un colega, amigo e compañeiro holandés que hai 32 anos montou o primeiro ámbito de historia oral para estudiar isto e tuvo que decir que traballar nesta clara. E aproveito de ver para decir, e como homenaxe a él tamén, que mañá non, pero a semana que ven abrimos un espacio de traballo con 2000 entrevistas que temos, que empezan na época en que leí Saura e outros colegas, e 2000 entrevistas que se poderán consultar 5 medios que temos, que son poucos, no noso departamento e na Facultade de Historia, ¿no? E que están en un portal que en parte será público. E el fixo xa, no ano 93, un libro que editou o seu editor naquele momento, non me recordo mal, foi o editor Freixanes, sobre esto. Por certo, o propio Víctor, que traballou tamén sobre isto, como un libro interesantísimo, que parecía ficción, e foi dado como ficción, e foi entendido como ficción, que era a Memoria do Fresco, que foi un libro que se antecedeu a moitas outras cousas. Por certo, que en Galicia salieron moitas primeiras interpretacións de cousas que logo se fixeron fora. O libro de Víctor foi un deles, o libro de Mar foi outro, o libro de Suso de Torre foi outro, o de Hombre sin Nome, os libros no ámbito da literatura tamén, de Manuel Rivas, tamén están. Pois, bueno, colleu un avión cando me invitei o domingo, mandei un WhatsApp, e no seguinte WhatsApp me dixo, pois, ala, vou. E hasta ese punto é importante o que hoxe estamos facendo. Pero que ademais, o outro día me escribiu, a través de LinkedIn, que conectou un montón de redes, un bisnete de Salcedo Molinuevo. Claro, que me preguntaba, que é biólogo, por certo, e que me preguntaba que sabíamos do seu bisavó. Pero que ademais, cando estaba facendo o libro, por iso me chamar, atopei o apelido Jaureguiza, nunha filla de Azarola, que non chamei a Santi Jaureguiza, e dixenlle, mira, e esta señora será parenta túa, tú tes algo que ver con este que fusilaron no Ferrol no 36? Ah, pois non sei, pero pode que sí, efectivamente. El non, pero a nadie sabía que aquela prima tan guapa que vivía en Vila García era a filla de Azarola, ainda que ninguén máis o sabía, porque a historia non se sabe. Bueno, pois remato, porque efectivamente vamos a ler tempo e aquí nos botan. Este é un libro novo, quere ser un libro novo, e en todo caso que vos aseguro que está cheo de sorpresas históricas, mesmo personais, que non son inventadas, nin son ficcionadas, nin son película, ainda, nin son novela. E iso justamente era o que non tiñamos. Porque a vez que no anos 75 se fan, empezan os libros de Espejo de España e un montón de publicacións de muchísima xente,
solo se publican 3 libros alrededor de ese ano, anterior y ese, que tenían que ver efectivamente con esto que nos estamos haciendo. La colección Alfaguara, la era de Franco, la era de Franco, que Franco, curiosamente, un historiador que se llama Ramón Tamames, porque non hai historiador que escriba, porque aquelo non é historia, porque non estaba pensado, pero era presente. Outro libro, faino, catedrático de economía tamén, e ademais diplomático, que sigue Jaime Viñas, sobre a Alemania nazi do 18 de xulio. E só o terceiro libro, o fai realmente un historiador, que se chama Xavier Pxer, e que escribe sobre as eleccións do 36. E que, por certo, se están escribindo o contrario do que escribiu daquela. Bueno, y convido pues, a que para las preguntas y por todo que leales. Muchas gracias a todos y a todas por asistir. Minutos, pero. Luego, pues, si queréis preguntar algo, este es el momento perfecto, que están aquí, que aquí no pueden estar. Están absolutamente convencidos. No me está nada convencido. No me está nada convencido. A ver, si hay algo. Hablamos, como sucede, que efectivamente se justicia al revés, los procesos formalmente legales en las instituciones judiciales, pero en el caso de los paseos, aparte del eufemismo de hemorragia interna o hemorragia cerebral, se investigaba de alguna manera quiénes eran los autores intelectuales y materiales de cada asesinato, y en algunos casos hubo, por lo menos ante los excesos, en el caso de asesinatos por móviles económicos o personales, hubo alguna reacción ante las autoridades. Pues, contesto brevemente. No que no libro aparecen respostas concretas, ademais, á pregunta que formulas. En algúns traballos concretos aparecen referidos, digamos, o que son este fenómeno dos paseos. Eu, o que quixera chamar a atención, non? É que isto sabemos xa dende hai anos, nos estudos que se están facendo, non só por nós, sino que xa se mencionaron aquí. O sea, realmente nos chegamos a este punto de podernos formular todas estas cuestións porque sabíamos xa moito. Por iso éramos conscientes daquilo que nos faltaba por saber. Sabíamos moito gracias a todos os aportes que se foron facendo antes. ¿No? A ese respecto, o tema dos paseos, sempre pensamos que se pensou, ¿no? Que funcionaba de unha maneira disociada ao que eran todos estes procesos militares. ¿No? E realmente, incluso estadísticamente, el número en cantidade de víctimas, como seguramente saben todos os que están aquí presentes, fueron responsables directos de aproximadamente 2 tercios do total de víctimas. ¿No? Solamente un tercio se pode sacar estrictamente a sentencias que foron executadas tras un proceso judicial. Sin embargo, unha das cuestións que vamos a oír, en realidad, moitas das persoas, como chamamos paseadas, tamén aparecen nos procesos. Tamén sobre eles cae o que é o accionar da propia xustiza militar. Incluso, en algúns casos, aparecen referencias e atestados do que foron aqueles feitos con nomes e apelidos das persoas que levaron as vítimas a se pasar. Un pouco esta idea de que hai unha seguridade moral en todo o que estaba sucedendo. Por suposto, utilizando toda unha serie de excusas, de justificacións, máis ou menos, pero con documentación. Entón, realmente aí onde nos dimos conta de que as causas, todos os procedementos que non fixemos aquí referencia, pero temos que expresar un agradecemento, e creo que todas as investigadoras e os investigadores que pasaron por ali, o que foi os arquivos militares cos que nos traballamos, que son os arquivos de Ferrol, o arquivo de terra e o arquivo naval. Ás veces se transmite a idea de que hai moitas dificultades para acceder a esta documentación.
sei, xa o repetí en moitas ocasións, que non é moito mellor dicir que algo vai mal que vai ben, pero no caso noso non é así. A documentación está aí. Pode ir a consultar, calquera das persoas que están aquí presentes pode pedir consultarla e está aí. Solamente requiere que se lle formulen as preguntas e as indagacións necesarias. Entón, si aparecen ese tipo de cuestións referidas na documentación e aparecen aquí tamén referidas no libro. E a ese respecto é outra das sorpresas máis que de alguma maneira contén esta investigación. No, só unha cousa. É que hai algo que hai algo kafkiano. Kafka escribiu o proceso 10 anos antes por algo. E hai algo que ten que ver con o funcionamento da maquinaria burocrática do Estado liberal, pero non se utiliza. Iso é o que máis nos interesa do que ocorre en términos jurídicos. E as únicas sorpresas, estas que acaba de decir Antonio, pero tamén outra máis. Que efectivamente aquilo da banalidade do mal que sempre asociamos ao funcionamento do sistema e ao xuicio de Eichmann, iso non ocorre só en Alemania, non hai ninguén que sexa un año pouco desaparecido. En ese sentido, o caso galego é moi significativo, porque aquí todo o mundo está registrado. Moitos aparecen dos procesos e logo son baseados, entón está claro por qué, pero que outros si non aparecen nos procesos, aparecen algún outro tipo de referencia judicial. E en todo caso, todos van a ser registrados no registro civil, como modos. A non ser que sexa tremendamente desconocido. Por qué? Pois porque a maquinaria toda actúa. Actúa o forense, actúa o fiscal, actúa o xefe da Guardia Civil, actúa os que atopan o cadáver. Todo actúa para darle unha lógica que logo se convierte en legalidade, que non é. Esa é un pouco a clave da monstruosidade de como se desenvolveu todo o proceso. Non hai ninguén, e logo está moi claro que manda. Sobre eso non hai ninguna dúvida. Esa idea de quen é o verdugo, que por certo ninguén preguntou ainda, pero non ninguén pregunta, está claro. Como está no caso de Lorca. O libro deixa claro o error que existía na distinción entre represión formal e informal. Realmente a suposta represión informal non era tan informal, porque teño o caso familiar e documentado donde o meu tío avó está na cárcel de Monforte de Lemos, ele era do Incio, e existe unha orde do comandante militar da zona que lle dá o director da cárcel do distrito, donde ordena a posta en libertad do prisioneiro e a entrega a fulanito de tal, Jaime García non sei que, falanxista de un concello próximo, non? E posteriormente o falanxista se persona como xefe dunha partida con 4 máis e asina un recibo pola recepción do prisioneiro que pasa a ser entregado a Falanxe, ¿no? Donde, evidentemente, unha continuación donde, bueno, a Falanxe completa o círculo, ¿no? Posteriormente resulta asesinado, ¿no? Por lo cual, bueno, a distinción, efectivamente, como fala o libro, entre represión formal e informal é unha distinción incorrecta. Deixamos máis restos dos que podemos pensar. Incluso resulta curioso, ¿no? Porque o expediente de prisión está no arquivo provincial de Lugo, é perfectamente accesible e mandacho polo modo co precio de pagar un euro de 48 céntimos perfectamente fotocopiado en soporte CD, ¿no? Esto quería intervenir respecto a primeira pregunta, pero que enlaza co que acaba de facer José Manuel, que creo que está moi ben documentado, especialmente aquí neste libro, pero xa antes na tese, que non digo posterior na tese de Xulio Prado, tamén. E é que a represión llamada informal non é arbitraria, en xeral, nin é familiar, nin é motivada só por ocurrencias ou por vexas, que algunas sí hai. Pero hai moitas constancias que sin sentencia, pero que hai unha autoridade militar que ordena, que informa, que autoriza as brigadas del Amanecer ou outras
para que execute o que de outra forma non podía executar, o mismo por lei de fugas, que tamén é interpretada, aquí no libro tamén se explica, dunha forma ambigua. Pode que haxa fuga, pode que non haxa, ou pode que seja fuga para facer para cometer un asesinato. O pai para mí sempre ben recordado, o catedrático da Universidade de Santiago un tempo, pouco, Juan José Carreras, no Zaragoza, Fortunato Carreras, que era telegrafista na cidade de Coruña e era republicana, amigo de Pedro Carvalho, todo eso, foi detido, a pesar de estar lendo o comunicado do Goberno da República, Real da República, o día 20 de xullo de 1936, foi levado para o cárcel, logo liberado no mes de agosto, e depois volveu a ser ingresado e morreu aplicando lei de fugas. Non se sabe nunca se é porque quixo fugarse ou porque é explicación de que se fuga. Entón, todo isto é para reformar tamén esta especie de racionalidade, porque o mal tamén é racional, non? Que ten moitos golpistas. Esa seguridade moral con que actúan é bastante impresionante. Quero reafirmarlo con un dato que non é de nós, pero que é moi revelador. No xuízo de Nuremberg, un dos acusados, que foi en Polonia, tiña incautados 57 volumes de memorias de todo quanto se hacía día a día, ou semana a semana, no goberno xeral. E aquilo foi un argumento esencial para soster o delito del e de outros, e tamén para argumentar non daquelos xenocidios, sino crímenes contra a humanidade. Por tanto, que todos estes golpistas non nos podemos tratar de calquer maneira. É unha cousa moi seria. É unha cousa moi seria. Pero tan seria que incluso nos debe fazer pensar. Sí, eu creo que non me fai falta micro. Bueno, aparte de darvos os parabéns por este libro que nos vai a permitir, por fin, poder falar con feitos, eu quería facer unha pregunta se toda a acción vai a permitir que saia a luz todo o tema do novo empoderamento das mulleres na República. É dicir, como unha parte da represión femenina que tiña un rasgo propio, non só os paseos, os asesinatos, os xuizos, como máis incluso fixo no seu traballo no caso de Fernando, non? Sino tamén un sesgo de xénero, que son os rapes, os aceites de ricino, que logo se vai a continuar no franquismo. As mulleres todas que participan neste movimento de innovación son todas putas ou teñen esa característica. No franquismo era clarísimo, non todas as mulleres, a parte de roxas, tiñan ese, cando a policía se interrogaba. Se vos podite facer unha relación co que foi todo o mundo republicano, de primeiro das maestras, que modernizaron tanta vida, segundo do acceso a certos cargos políticos vinculado ao voto, e senón a cargos culturais e intelectuais, é dicir, o acceso á universidade, o acceso a bibliotecarias, o acceso, todos este novo mundo que a muller do 31 ao 36 empezaba a ter, que no 36 quedou completamente aniquilado, e que logo, incluso, no franquismo, a Santa Cruzada se vai a encargar de fundir por todos os medios hasta que foi necesario que as mulleres se incorporaran ao traballo, sobre todo a partir dos planes de desenvolvemento. Gracias. Bueno, sí, eu que estudar a violencia sexuada que sufren particularmente as mulleres durante a Guerra Civil, xa non se trata de se é posible ou non, sino que é un deber, temos que facelo. No libro reflexiono sobre o tema, me gustaría meterme centrado máis, pero bueno, como recalcamos varias veces, é un traballo de investigación que todavía se está realizando, entón non podo dar ninguna resposta completamente conclusiva, pero sí, totalmente. De feito, hai un caso en concreto sobre todos os consellos de guerra, os diferentes consellos de guerra que analizo no meu capítulo sobre o caso do estudo de Pontevedra. Cando estás lendo os testemunhos, non? As persoas que eran chamadas a declarar, e ves a calidade dos mesmos, curiosamente, o Consello de Guerra con declaracións inculpatorias a parte máis viscerais é aquel que se lle abre a
4 mulleres, 3 irmáns, que, bueno, pues, tiñan unha figura destacada no sindicalismo da cidade de Pontevedra. Entón, absolutamente está en relación coa emancipación da muller, por suposto, está en relación coa emancipación da muller, primeiro, da guerra civil e na que se vai dar despois na transición. Eu son unha cousa hoxe se dá moita importancia do que chama biopolítica, que ten que ver con isto tamén, e desde este punto de vista casi provocando habría que empezar a pensar que tan importante foi a reforma agraria, torcen para explicar todo o que pasou, determinada explicación, como justamente a liberación non só da muller, sino da xuventude, das relacións, nos traballos, nas praias, no vestir. Pero tamén é importante dizer unha cousa, para entender as características do golpe e o tempo no que se produciu. Europa, 1986. Isto non ten que ver coa República, isto vem de moito máis atrás. As mulleres sin sombreiro, que se sacan o sombreiro entre o novo caballo, están facendo o mismo que están facendo todas as europeas, que se suben a falda e se cortan o pelo en 1919. E xa non son as bellas, aquelas que van na casa e van con falda longa. E aquí pasa exactamente a vez, igual que tiñamos un premio Nobel, a vez que noutros sitios, non volvemos a ter, pero tiñamos mulleres que facían eso, a vez que noutros sitios. E iso non ten que ver solamente coa República, ainda que logo facemos ese relato, que tamén é un relato deformado. En Galicia podemos falar de Rosalía, remontando moito no século XIX incluso, ¿no? Contra todo eso, o sea, o golpe contra o liberalismo, contra os partidos, contra o século XIX, non é un golpe contra a República, só. Iso é algo que hai que ter moi en conta, porque non tampouco entendemos a natureza da violencia que é española, e é europea, e é alemana, e é austríaca, e é sueca. E sobre esta cousa que me acabo de lembrar, apuntar, por suposto, a violencia que sufren as mulleres non é só por esa posición política que estaban adoptando despois do establecimiento da República, sino tamén por ser familiares de, o sea, non é unha violencia doble. Entón, é necesario tres. Teresa, vamos, que matar e dixeron para poder dar máis ninguén. Pois, dixeron imposible. Narciso de Calfraga, que mataron en Cal, e no Bóveda. E as irmás que estaban de mesas en Lugo, a Guardia Civil fixo de vida imposible. Unha delas tuvo que volver a Madrid para que pudera recuperar a escola. Pero as outras fixeron de vida imposible. Por ser irmás daquil que mataron. Nunha cuneta e... Asesinaron, Gil, asesinaron. E que esa violencia, ademais, que sufren as mulleres de facer de vida imposible e que non se remata cando remata a guerra, non se remata cando acaban coa súa vida, como pasaba moitas veces cos homes, sino que teñen que sufrir ese escarnio durante toda a súa vida. Entón, aparte é moi difícil estudar porque moitas veces se levou con vergonza por parte das mulleres, pero é necesario reivindicar. Curiosidade con o tema da inclusión dos homes na volta do primeiro parabéns a todos os por hacer decía que ten que estar tamén xa sobre a habilidade dos nomes na obra, os nomes. Supoño que eso chegará, xa non chegou algún tipo de poética ou da reticencia, ou particularmente desde o punto de vista posiblemente conservador, daría carta reserva sobre esa actividad. Unha pregunta é se o día de hoxe recibiste algún tipo de crítica, de algún, digamos, descendente, de algún hereiro, de todo ese tipo de cosas. A segunda cuestión é que Algar fixo referencia a Pontevedra, que é a miña cidade. Eu quero decir que eu tenho na miña infancia, bastante moi xa na infancia, que por aí circulaba, no meu ámbito familiar, o nome clarísimamente dos típicos que chamaban, dos represores, etcétera, que era, digamos, un secreto a voces dos nomes. Entón, a pregunta é, no caso de Pontevedra,
si esa tradición oral, eu recibí un momento, que se pode culturar viva, pois apelaxe de xera en algún momento, e a ese nomes, durante de tanto, non vou repetir, o de cerca, etcétera, moitos que había, pois foron recollidos. Pois sobre esta cuestión, os nomes que aparecen na obra son os que veñen avalados por documentación escrita. O sea, por documentación escrita. Porque, claro, causas ou documentación no Arquivo Xeral da Administración en Madrid, etc. O sea, non son simplemente díxomes, vale? Non, porque sí que é certo que teríamos máis reticencias simplemente se foran nomes repetidos na historia oral. Pero iso tivemos moito cuidado en que fora con documentación escrita. Particularmente nun capítulo, a historia oral sí que ten moitísima importancia, porque creo que é unha ferramenta moi necesaria para deturpar das ceibas que a propia documentación escrita xerada polos verdugos ten. E moitas veces a memoria foi onde se refuxiaron os vencidos para seguir transmitindo o seu pasado. Entón creo que, como verás no libro, é un elemento moi constante e en concreto, no caso do estudo de Pontevedra, así. Quería engadir unha cuestión en relación co tema dos nomes. A verdade é que para nós a cuestión dos nomes sinceramente non supuxo unha preocupación, un problema fundamental. Noutros momentos, en outras instancias, se tocou, incluso sempre se repite algún exemplo de algún caso que se pone incluso a tribunal en relación con este tipo de cuestión. Para nós non supuxo un problema, paradóxicamente porque nos digamos bastante claro, por lo menos algúns, a cuestión de que decía esto Habermas, ¿no? que cando un se ocupa de cuestións que teñen que ver con violencia masiva, xuristas máis historiadores son bastante distintos. Pois os xuristas teñen unha preocupación polo que é a imputabilidade e a responsabilidade xurídica dos actos cometidos. Os historiadores non temos esa preocupación, nos interesa explicar, comprender e presentar razóns para entender o pasado, ¿no? Eu creo que iso tiñámoslo moi claro dende o principio. Metodolóxicamente, como xa sinalou aquí Aldar, buscamos en todo momento ser coherentes con o noso punto de partida na investigación, que era utilizar, por riba de todo, unha fonte, esa fonte dos procesos, onde os nomes, lóxicamente, aparecen. Pero, quero dicir, aparecen os nomes, aquí estamos falando de víctimas e estamos falando de verdugos, pero aparecen moitos máis nomes. Aquí, realmente, os protagonistas deste libro, ademais deses golpistas que se nos apareceron un pouco por sorpresa, son moitas figuras moito máis complexas de intermediadores. É dicir, ao final, golpistas, igual que verdugos e víctimas, solamente definen a mano nos seus extremos dunha cadea moito máis complexa de matices. Hai moitas persoas que tiveron papéis aparentemente contradictorios, que eso se intenta explicar laboriosamente na obra, ¿no? Papéis de condena e de sanción e de persecución de determinadas persoas e ao mesmo tempo papéis de salvación de moitas outras. Isto está aquí tamén. E, quero dicir, eso vai moito máis alá do que é unha definición, como dicía antes, de carácter xurídico sobre imputabilidade ou moito máis de xuizo moral sobre o que é pasado. Entón, é un problema, é unha cuestión que seguramente, pois, nalgúnas persoas pode atraer reticencias. Eu creo que menos do que parece. Por lo menos, na medida en que se lea o libro, non? A nosa defensa non pode ser outra cousa que o noso traballo. É dicir, nós non podemos defendernos de cousas que non fixemos. Si podemos defender, para ben e para mal, o que escribimos aquí. E o que escribimos aquí, eu entendo, non sei se estará comigo Tito, que ese tipo de discusión, pois non, é como que extraña, está fora do que é o sentido da obra. Temos que rematar, xa estamos moi pasados de tempo, aquí teñen que fechar. Grazas a todos
por estar aquí, os que están na mesa, e por Carolina aí